Bueno, eu penso que o interese que ten é que é parte do noso patrimonio etnográfico e que desgraciadamente se está perdendo, porque incluso falas con moitos mariñeiros, sobre todo fillos de mariñeiros, e xa esqueceron a marca do pai, cando penso que deberían ser, porque é un símbolo familiar, non? Entón que creo que deberían esmerarse por recuperar ese símbolo e incluso telo grabado na casa, en algún elemento que lles faga recordar para as futuras xeracións, non? Que non podemos perder isto que nos pertenece a todos, a Guarda, aos mariñeiros en primeiro lugar, pero que é patrimonio de todos nós. Bueno, esta exposición que se montou é para recuperar un poquinho estas marcas e animar a xente, aos mariñeiros, a que sigan conservándoas. Pois temos as achicadoiras, un eimé, creo que dos poucos que hai, temos a pana dunha gamela, o timón, a caña do timón, os remos, os roureis, temos un árbol xenealóxico que está sin rematar o título e temos os carros de alar, as formas, é dicir, a variedade, as cortizas, a variedade aquela toda na que os mariñeiros da Guarda gravaban coas navallas pois as súas marcas. Hai un pouco unha representación, eu penso que un pouco de todo aquilo en que aparecían estas marcas. Sí, bueno, é a porta que existía ali no terreiro, a porta que é o único testimonio que quedaba na Guarda despois de haberse perdido desgraciadamente aquela porta que había no Trega, que o Museo de Pobo de Barcín tuvo interés tamén por ela e que incluso chegou a ofrecer unha porta nova na súa época e non se chegou a un acordo. Entón, o único testimonio que quedaba das marcas dos mariñeiros nunha porta pois era esta, que por sorte, por sensibilidade dos heredeiros ou propietarios desa casa, despois de entablar unha conversa con eles, decidiron donala para Laván. E é unha forma de recuperala, porque se observa a porta, xa a parte inferior estaba xa moi deteriorada, moi carcomida, a humidade mesmo estaba facendo estragos, e claro, ao non ter un cuidado, pois estaba estropeando. E ten uns elementos visibles moi interesantes, onde se recollen tamén esas marcas, e tamén aqueles elementos que formaban parte das crenzas dos mariñeiros e de todos nós, pero que aí se reproducen como son o Santísimo, non? Entón creo que é moi interesante esta porta verla recuperado a tempo. Sí, pode poñerse en contacto con cualquiera de nós, con Ana Van, e entón nos o que lle decimos é que nos debuxen a marca, que incluso se coñecen, se recordan a marca dos seus pais, dos seus avós, que tamén a debuxen, porque é unha forma de ir vendo como se iba herdando esa marca e como se iba modificando co tempo, de pasar de pais a fillos, a irmáns. É un documento moi importante seguir conservándolo, entre outras cousas polo que decía ao principio, porque de aquí a poucos anos é que non vai a quedar nada do que son as marcas dos mariñeiros, e como digo, se non hai esa sensibilidade de conservarla na propia familia, vas a terminar perdendo a quen lle pertenecía esa marca, porque o importante non é só ter a marca, sino saber a quen lle pertenecía esa marca.